Igualdade, Benestar e Emprego do 18 de outubro, previo ao pleno ordinario. O primeiro punto, hasta anterior, correspondente ao día 20 de setembro. Non sei se alguén ten algo que matizar, me parece que sí, señor secretario. Simplemente facer unha corrección no punto terceiro do orde do día, onde se fala dunha lectura dunha moción do Grupo Socialista polo voceiro Fraga Cibeira, cando en realidade dita proposta foi presentada pola deputada Susana Rodríguez. Vale, moi ben, moitas gracias. Entonces, aprobámosla por unanimidade con esta salvedad, vale. E o segundo punto, moción de Benegar respecto das bases das subvencións do deporte. Ten a palabra o autor da moción, Ramiro. Moitas gracias, señora presidenta. Boa tarde a todas e a todos. Ben, esta moción ven a raíz, está explicada aí na exposición de motivos, de todas maneiras vou a resumir moi brevemente, porque fai uns días, nun torneo de tenis que foi financiado por esta Diputación, pois nas categorías masculina e femenina estableceronse premios aos campeóns, es un campeón máis elevados na categoría masculina que na femenina. Entonces nos pensamos que este tipo de erros deben irse correxindo, deben sentarse as bases para que non se repitan e hai que estar moi atentos a este tipo de cuestións. Entonces, bueno, basicamente o acorde é moi sinxelo. O que pedimos é instar ao Goberno provincial a que introduzca nos seus criterios para os patrocinios deportivos cláusulas que impidan a discriminación do deporte femenino a hora de outorgar os premios, de forma que se garanta que os premios finais sexan idénticos no caso do deporte masculino e femenino. Moitas gracias. Vale, moitas gracias. Algúnha intervención por parte dos grupos? Non. Votamos entonces. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vale, moitas gracias. Mocións de urgencia, non me consta, non, señor secretario. Rogos e preguntas. Teñen algún rogo ou algunha pregunta? Non. Bueno, pois entonces, moitas gracias a todos e damos por concluída a comisión.